Silva, eu ainda me acordo, bueno, ainda funcionou hasta o ano 47 ou así. Era pequeno ainda traballaba o forno. E facía pan? Facían pan de trigo e de millo, claro. Sí, para vender. Exactamente. Era un forno. Acabamos estaba unha muller con cesta na cabeza de ter pan por lá. Ahora mismo o forno ese, se o quixeras mirar, non existe esa porque o tiraron. Cando fixo A reforma a casa. a reforma aquela, tiraron todo. Mas era un forno grande, Pois, igual tiña 3 metros cuadrados ou máis, Eu nunca me acordo da ruína ali por sitio, pero non... Non, eu me acordo como funcionaba, Por exemplo, o que dixe a porta para cerrar non era como un forno normal que hai nunha casa. Eu, por exemplo, teño un forno ali na casa e posme unha tapa de pedra e cerrase. Este xa era de ferro. Baixábase e como, non sei, nunca miraxe un forno. Sí. Miraches. Sí, era un pouco industrial. Exactamente, aquilo xa estaba máis... Pero, bueno, ainda daquela, ainda era bastante antigo, E o tema de moer o millo, botas o millo, Despois sáchalo, arréndalo, que agora xa iso non se fai, botas o millo, e se non hai ervas, deixalo, xa non lle tocas. Pero daquela sachaban, arrendábano todo a man. Despois, cando dabas espigas, collían as espigas, ardábanas facían as medas do millo no campo, botaban así como a 15 días, un mes nas medas e despois esfollaban. Esfollaban e logo ardábase no canizo. Ali secaba, cando estaba seco, levabas ao muiño. Primeiro debullábase, non? Si, había que debullalo, que non había máquinas para debullalo, agora xa hai máquinas, daquela non había, o que tiña unha máquina desas de manivela xa era un potentado, e era a mano, todo un carozo contra outro, e sacaban así, debullaban, levabas ao muiño, o que tiña muiño propio, porque había xentes que a mellor entre 6 ou 7 tiñan un muiño, entón iban a ese muiño, moían e traían a fariña. E despois amasaban e botaban o fermento ese que había, que era a fariña ácida, que era a levadura que había daquela, o fermento. E despois facían o pan. E o trigo era o mesmo, botaban o trigo non había que sachar ni nada, non? Había que sacar as ervas malas, e moíase, amasábase, despois moíase tal, facíase a fariña, amasábase, e facíase o pan de trigo, que iso xa era unha sesión, porque daquela o pan de trigo era un tanto complicado. Todos. O que máis sabía era a centeiro. O orso botábase para o ganado, que é a cebada. Botábase para o ganado, para as xadiñas e así. E depois, párate, que ainda hai unha cousa que se me olvidaba, que era amallar o trigo, os mallos, porque agora xa non hai. Agora é unha máquina que fai todo. Unha máquina fai todo. Pero daquela había que coller os manosos do centeiro, do orso, do trigo, puñanos aí todos nun sitio, e 6 ou 7 homes de cada lado, con mallos, e mazacazo aí seguido, hasta que salía o grande. Despois había que escribalo, había uns escribóns para escribalo, e despois había que sacarlle o salvado ese, que é o cascullo do trigo, non? E escribábalo, como cando facía aire, puñanse así a favor do vento, entón iban botando, o aire levaba o polvo, levaba a porquería toda, e quedaba o trigo todo a parte, todo atrás. É un proceso bastante complicado. Que normalmente nas casas onde había moito trigo e tal, xa tiñan un feirado de pedra empedrado, onde facían o traballo. Hoxe en día non hai, Cando había moito, metían as
as vacas alrededor A pisar. a pisar, non? Porque despois se viñeron as máquinas para mallar e tal, xa había malladoras que se metían, que xa salía o trigo xa limpo, non? Pero daquela, non, aquilo era todo manual.